A Xunta mantén a súa confianza na candidatura de Ribeira Sacra para ser declarada Patrimonio Mundial pola UNESCO. O conselleiro de Cultura participou na Conferencia Mundial de Políticas Culturais en Barcelona, destacando o valor único deste territorio. O conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, participou esta mañá na Conferencia Mundial sobre Políticas Culturais da UNESCO, celebrada en Barcelona, onde destacou a candidatura de Ribeira Sacra como un recoñecemento ao seu valor cultural. O conselleiro asegurou que, tras cumprir todos os requisitos establecidos pola UNESCO, a candidatura está na súa etapa clave, e as boas sensacións de cara á distinción en 2026 continúan sendo optimistas. Vamos a falar fundamentalmente da nosa candidatura, da candidatura Ribeira Sacra, que como todo mundo sabe, pois é candidatura única do Reino de España. Ademais, xa temos pasado todas as probas necesarias previas para a declaración, e agora, nesta próxima semana, recibiremos a visita dos avaliadores para seguir avanzando en esa candidatura final que presentaremos a mediados do ano que ven nese Congreso Mundial da UNESCO. Creo que é un motivo importante para estar hoxe aquí, e aproveitaremos tamén para facer relacións cos distintos países e cas distintas comunidades autónomas para poñer en valor o proxecto cultural de Galicia. López Campos subliñou que a visita de consultores da UNESCO á Ribeira Sacra a principios de outubro será clave para o futuro da candidatura. Tamén lembrou que a Xunta investiu case 8 millóns de euros en rehabilitar máis de 40 bens patrimoniais neste territorio. A Xunta confía en que a Ribeira Sacra reciba a distinción en 2026, o que reforzaría a súa posición como un dos destinos culturais máis importantes de Galicia.